Ola, chamo-me Pablo e hoxe vou vos a presentar o meu traballo do Sistema Solar. O universo. O universo é un conxunto formado por galaxias, rochas, planetas, estrelas, etc. Unha galaxia. Que é unha galaxia? Unha galaxia é o conxunto de planetas, estrelas, etc. O Sistema Solar. O Sistema Solar é o conxunto de estrelas e planetas. O Sol. O Sol é unha estrela chamada Sol que ilumina todos os corpos celestes que xiran alrededor do Sol. Os planetas. Os planetas son corpos celestes que xiran alrededor do Sol en forma de órbita. Ahora vamos a dicir un pouco de cada planeta. Primeiro, Mercurio. Mercurio é o planeta máis cercano ao Sol, é o planeta máis cercano. Mercurio non ten ningún satélite. Venus. Venus é o segundo planeta máis cercano ao Sol. Venus reconócese como o planeta brillante. É o planeta onde vai máis calor. Terra. A Terra é onde vivimos. É o planeta onde se reconoce que haya vida. A Terra fai dous movimentos, o movimento de rotación e o movimento de traslación. O movimento de rotación consiste en dar unha volta inteira sobre o seu eixo, que tarda 24 días, é dicir, un ano, ou un día. E o movimento de traslación. O movimento de traslación consiste en dar unha volta sobre o Sol. Niso tarda 365 días, é dicir, un ano. A Terra ten un satélite chamada Lúa. A Terra, no movimento de rotación, fai que faga días e noites. E o movimento de traslación fai que faga o solsticio de verán e o solsticio de inverno, o equinoccio de primavera e o equinoccio de outono. O solsticio de verán comeza o 21 de xuño. O solsticio de inverno comeza o 21 de decembro. O equinoccio de primavera comeza o 21 de marzo. E o equinoccio de outono comeza o 23 de setembro. A Terra ten un satélite chamado Lúa. A Lúa tamén fai o movimento de rotación e de traslación. O movimento de rotación consiste en dar unha volta sobre o seu eixo. Tarda 24 horas, é dicir, un día. E o movimento de traslación, que consiste en dar unha volta sobre a Terra, que tarda 28 días, máis ou menos. Marte é o planeta roxizo. Marte é roxo por dous motivos. O primeiro motivo é porque ten moitos volcáns. O segundo motivo é porque ten moito ferro oxidado. Entre Marte e Xúpiter hai un cinturón de asteroides, que son restos de planetas e outras cousas que se separaron do seu lugar e coa forza da gravedade siguen xirando alrededor do Sol. Aquí empezamos cos planetas exteriores, que son Xúpiter, Saturno, Urano, Neptuno e Plutón. Xúpiter é o planeta máis grande do Sistema Solar e ten unha mancha roxa. Xúpiter ten 97 satélites. Saturno é o único planeta que ten
Urano é o séptimo planeta máis cercano ao Sol. Urano ten 27 satélites. Neptuno é de color azul oscuro e ten 16 satélites. Plutón ten 6 satélites. Plutón é moi parecido á Lúa. Os planetas interiores eran Mercurio, Venus, Terra e Marte. Os planetas exteriores eran Xúpiter, Saturno, Urano, Neptuno e Plutón. E hasta aquí o meu traballo do sistema solar.